clave foi convertir aos traballadores, a clase traballadora, nunha especie de masa inorgánica de traballadores, non? Unha especie de división entre traballadores asalariados, traballadores por conta propia, traballadores por conta allea, funcionarios, interinos, autónomos, profesionais fixos, profesionais eventuais, profesionais, traballadores nacionais, traballadores estranxeiros. Esa división, que mesmo en algún momento, máis que división foi mesmo confrontación, foi o que permitiu pois outra das maiores derrotas que podemos asumir, e que foi a pérdida da conciencia de clase. A pérdida da conciencia de clase. A pérdida do sentimento de ser clase traballadora, de que todos os que estamos aquí, independentemente da nosa origen, somos traballadores e buscamos, compartimos un ideal de justicia. Evidentemente, non? Eles incluso chegaron a convencer que había traballadores de cuello blanco e traballadores de funda azul. A mí me sorprendía nesas épocas que chaman de bonanza, cando traballadores da banca falaban da conta de beneficios nun nos majestático. Este ano ganamos 500 millóns de euros, e era un traballador que traballaba na ventanilla, pero se creía partícipe do negocio que estaba facendo o dono da banca. É moi curioso que ese proceso se deu. E todo ese proceso foi o que permitiu o objetivo principal, que é o objetivo de sempre, a concentración de capital, a acumulación de capital. E esa acumulación de capital precisaba, para poder facerse, que os países do norte, os países do centro e do norte de Europa, derivaran os países da periferia, España, Portugal, Grecia, mesmo tamén Italia, a un papel eminentemente subsidiario e residual. Os países da periferia, non digamos a Galicia, sendo a periferia da periferia, foron concebidos como un avolto papel que tiñan as colonias no século XIX, productores de materias primas, productores de man de obra barata e despois consumidores dos bens manufacturados nos países do norte. De acordo? Galicia, o plan do señor Feijóo para Galicia é que sea unha inmensa mina e que despois seamos consumidores do que con esos recursos naturais se fabrican na Burgas. Insisto, e non quisera ser redundante, a batalla xa se librou, e dende logo estos son simplemente os restos da batalla. Remata, polo tanto, rematado ese proceso, unha fase que se chama, en términos marxistas, de acumulación clásica de capital. O capital está concentrado cada vez en menos mans, eso é evidente, en menos países, o número de multimillonarios non para de medrar, o número de grandes fortunas non para de medrar, a vez que aumenta de maneira exponencial o número de xente pobre. Esa é a fase clásica de acumulación de capital. Pero ahora entramos, precisamente por esa voracidade do capitalismo, nunha segunda fase que David Harvey chama acumulación por desposesión. Unha vez que se vendeu todo, que é o que queda por vender? Pois o que queda é vendernos a nós. Vender a nosa sanidade, vender o noso ensino, vender a nosos servicios sociais, especular coa axuda da dependencia, especular coas nosas pensións e facer de eso os novos nichos de negocio. Non é que eso vai a pasar, é que eso xa pasou, xa está acontecendo. Por lo tanto, unha vez vendido todo, nos venden a nós. E vendidos estamos, compañeiros e compañeiros. Todos os gobernos, os sucesivos gobernos da dereita e da socialdemocracia son cómplices do desmantelamento industrial, do desmantelamento do rural, do desmantelamento financiero e do desmantelamento económico de Galicia. Son todos os gobernos cómplices. Personaxes como o señor González, personaxes como o señor Aznar, personaxes como o señor Rajoy, como o señor Feijóo, personaxes, en definitiva, como os que asumiron responsabilidades de goberno, deberán ser xulgados por todos esos crímenes cometidos nesta batalla. Pero non solamente por estos crímenes, senón tamén por eles que son tan patriotas, evidentemente, por un delito de alta traición, porque eles, o único que son patriotas do seu peito. Eles o único que son patriotas do seu peito. Non lles importa para nada as consecuencias da súa política. Son patriotas de bolsillo, apoltronados, como están agora, nos consellos de administración das empresas as que beneficiaron, expoliando o sector público do noso país. Por lo tanto, non pode haber lei de punto final.
non pode haber lei de punto final. Podemos camiñar cada diante partindo da situación actual, pero non podemos olvidar quen protagonizou esta batalla, quen nos levou a onde estamos e quenes foron os seus cómplices. E polo tanto, a partir de agora sumémonos todos e camiñemos cara adiante, pero cada un ten que ser moi consciente de onde parte, de onde ven, para poder decidir a onde quere ir.